Roberto Blanco Torres é unha das figuras máis importantes do xornalismo español e galego da súa época. Galeguista, republicán de esquerdas, fórmase no periodismo en Cuba. A súa volta, en 1916, incorpórase ás Irmandades da Fala, colaborando nos medios galeguistas monolingües da terra. En 1930, publica o libro Desto e de lo outro, selección dos seus artigos periodísticos en castelán de gran interés. Como poeta, vai a publicar un só libro, Orballo da Medianoite, en 1921, editado por Nós, de ton eminentemente conceptual e filosófico. Nunha primeira parte e na segunda, social, o que convirte a Blanco Torres nun poeta civil.